O Centro de Investigación Mariña aglutina a capacidade de produción de coñecemento no ámbito oceánico da Universidade de Vigo. Ademais, actúa como xanela única na transferencia de I+D+I cara ás empresas do sector. Os 5 ámbitos de especialización do CIM buscan a xeración de coñecemento excelente en biodiversidade e servizos ecosistémicos, xestión integrada da zona costeira, acuicultura e explotación sustentable de recursos, cambio global e contaminación e enerxías renovables e novos recursos. En todos eles, aplícase unha perspectiva socioecolóxica á investigación e faise uso de ferramentas emerxentes de intelixencia de datos. No CIM traballan máis de 240 profesionais, deles 112 son científicos e científicas integrados en 15 grupos de investigación. A súa instalación de referencia é a Estación de Ciencias Mariñas de Toralla, unha infraestructura científica a pé de mar de relevancia internacional. A promoción da excelencia investigadora é un dos piares da súa acreditación por parte da Xunta de Galicia. A atracción de talento súmase un intenso labor de formación de investigadores. O centro publica máis dun 100 de artigos científicos cada ano e mantén activos máis de 70 proxectos de investigación e cerca de 30 contratos de I+D con empresas.